Este é o momento no que o alcalde Luís Pérez Barral lle fai entrega á xornalista pontevedresa Irene Lourido do diploma acreditativo como gañadora da 10ª edición do certame de novela curta Cidade de Ribeira. A súa obra, O lado nobre do corazón, foi a elixida de xeito unánime entre as 20 presentadas ao concurso nesta edición. Segundo o xurado, a súa escolla debeuse principalmente á súa beleza narrativa. Os criterios polos que foi seleccionada a obra poden resumirse, segundo a descrición unánime do xurado, do seguinte xeito. A obra escollida é unha novela intimista que trata sobre a rede de cuidados e as relacións familiares, facendo unha escolla impecable das palabras para transitar a beleza narrativa desde a sinxeleza. O lado nobre do corazón é un texto de prosa poética e denuncia social, coherente, fluido e, polo tanto, moi digno deste recoñecemento. A gañadora, que se estrea como escritora, agradeceu a escolla da súa obra, que define como un relato de relatos. Eu definiría esta obra un pouco como un relato de relatos, que acaban case creando unha especie de diario emocional. E sí que a base do relato é unha hospitalización. Moitas veces nas hospitalizacións longas é como se o tempo se detivese, non? Esa pausa é un pouco o que permite a narradora pois facer un exercicio de memoria e ao mesmo tempo facer un exercicio de proxección cara ao futuro. O alcalde Luís Pérez Barral parabenizou a gañadora por este premio. Parabenizar a Irene Lourido por este recoñecemento que acada no Concello de Ribeira co premio Novela Curta Cidade de Ribeira, unha edición pois que mantemos ao longo destes 20 anos e que está completamente consolidada. É un orgullo tamén para o Concello de Ribeira poder acoller nesta presentación pois a unha persoa que recoñecemos seguramente de vela como xornalista na CRTVG, pero que agora se estrea tamén como escritora. Ademais do cheque por importe duns 3.000 euros, o premio leva aparellado tamén a súa publicación na colección de narrativa da Editorial Xerais.